itos máis, que máis de 10.000 persoas no ámbito de Santiago veron mermadas nos dous últimos anos entre un 15 e un 20% o seu poder adquisitivo. Eso evidentemente ten consecuencias prácticas. Consecuencias prácticas que van ser moi evidentes na próxima campaña de Nadal, na, nas rebaixas de, de comezos de 2013, en como se va a vivir en Santiago eh, a costa de Xaneiro, pero que vai ter consecuencias prácticas ao longo de todo o ano. O conseller...